Todo este conxunto que estades vendo, esta enorme laxe, debe de ser aproximadamente uns 200 metros cuadrados, é coñecida como laxe do Barón, ou petroglifos do Barón. Estou en Ponte Caldelas, concretamente en Forzáns. Bueno, isto está catalogado, está dentro dunha propiedade privada, a dueña Inés é unha persona moi amable, unha guía estupenda, perfecta, que nos deixou, nos abriu o portal, nos dou toda a liberdade do mundo a estar pola súa finca, e nesta laxe vamos a encontrar, bueno, para decir, quizáis sexa a laxe, o conxunto de petroglifos máis grande de Galicia. A verdade é que está deteriorado, bastante deteriorado, porque durante moitísimos séculos isto foi eira, aquí se mallaba o gran, e lóxicamente produce un desgaste na pedra brutal. Tamén despois, e claro, me decía Inés, ela non lle toca, ela non sabe de patrimonio, ela limpia todo alrededor, de feito a finca está impecable, menos a zona onde están os petroglifos. Mirade aquí, que quizáis sexan os que máis aprecian un conxunto importante de cacelotas. Aquí, nesta zona, hai uns círculos, unhas espirales, como vedes, os líquenes pois, impiden velo. É unha pena, quizáis patrimonio debería de vir aquí e facer un pequeno traballo de recuperación, arrancar isto, personas expertas, como me dicía Inés, ela non pode meter aquí a fregar con un cepillo. E nesta laxe, porque tamén forma parte do mismo conxunto, aí totalmente tapado por follas e por musgos, aparece no cumio máis alto, nesta zona de aquí, dúas huellas de pés, como se fora, eu, claro, dicía eu, isto debe ser como altar, alguén importante se puñía aquí e contemplaba o val. Aí está Forzáns, lóxicamente a visión é importante, grande, un bo sitio, e quen sabe, ao mellor hasta no seu día pudo ser un altar. Nada máis que decirvos, simplemente, posiblemente, sexa o conxunto de petroglifos máis grande de Galicia. Pero os séculos, o maltrato que se fixo no seu día, cando isto non se tiña en valor, de aquí mallar, e lóxicamente agora a administración non ter un pouco de precaución de coidalos, pois así estamos. Eu vos deixo. Desde aquí, a visión do que é o conxunto de cacelotas é impresionante. Me imagino huellas de pés e alguén, para min, a miña imaginación me dice, alguén importante, desde aquí presidía, dirixía ou gobernaba. Nada máis. Hasta logo. Forzáns, laxe do Barón ou petroglifos do Barón en Forzáns. E Inés, moi amable, de seguro que se alguén ten curiosidade non vai poñer impedimento en abrir as portas, por decir de alguma maneira, da súa casa, porque estamos, por decir de alguma maneira, dentro da súa casa. Ala, darlle me gusta, se vos gusta. E se non vos gusta, pois darlle tamén me gusta.